Ola, que tal, como están? Benvidos un día máis ao Faladoiro. Hoxe queremos abordar un debate sobre cuestións das que escoitamos falar a cotío e que, aínda que a moitos cidadáns nos soen un pouco lonxanas, son, en definitiva, determinantes e son das que falan tamén a cotío, por suposto, os gobernos, as institucións, os expertos que estudan, de momentos en moito éxito, como podemos sair da crise. A pregunta que nos queremos facer é se pode haber crecemento económico en medio da austeridade que ven practicando Europa e de se ambos conceptos son compatibles. O presidente Rajoy di que sí, que rigor fiscal e crecemento económico deben ir da man, o caso é se o estamos a facer ben. Falaremos dese debate, falaremos tamén do xiro de Bruxelas o ser máis flexible co déficit a cambio, iso sí, de un estricto calendario de reformas. Falaremos tamén de ata que punto pode renegociar o goberno Rajoy esas recomendacións que se nos fan dende a Unión Europea e queremos falar tamén de que marxe de maniobra ten, en definitiva, a Xunta de Galicia neste contexto no que todo parece estar tan prefixado. Para falar de todo isto, hoxe están connosco 4 expertos, 4 persoas que saben moito de economía, 3 delas son profesores na Universidade de Santiago. Aquí á miña dereita Maite Cancelo, que tal, Maite? Hola, benvida. Xesús Veiga, hola Suso. Que tal? Benvido tamén. E aquí á miña esquerda María Cadaval, que tal, María? Hola. Benvida. E Roberto Pereira, que é decano dos economistas da Coruña e presidente do Consello Galego de Colexios de Economistas. Roberto, benvido tamén. Un día máis. Bueno, pois imos empezar ca primeira cuestión que poño directamente en riba da mesa e é unha cuestión da que xa temos falado outras veces, pero con xente que o mellor non o pode explicar un pouco peor que vos, non? Son compatibles austeridade, recortes, esa loita contra o déficit co crecemento económico que precisamos desesperadamente? Por exemplo, Xesús Veiga, teno claro ou non? Bueno, se faláramos dende un punto de vista teórico, e aquí estamos entre xente que nos movemos no ámbito da economía, pois, dende ese punto de vista, en abstracto, non é incompatível, ou dito con outras palabras, é desexável simultaneamente que haxa un crecemento nunha economía e que ao mesmo tempo ese crecemento sexa relativamente equilibrado, cal significa que bueno, que non haxa un desaxuste grande entre, bueno, vamos a decirlo así, entre as capacidades de gasto e de ingreso que se registra nesa economía. Que ocorre? Que esta pregunta está formulada ao fío do que estamos vivindo, sobre todo na Unión Europea, dende hai uns anos, dende que estoupou, digamos, a actual crise económica. E aí, na miña opinión, non hai digamos, simetría ou equilibrio na administración destas dúas mediciñas, por así decirlo, austeridade e crecemento, sino que o que hai é un pensamento unilateral dominante que apostou polo uso indiscriminado da austeridade en todos os estados que están na Unión Europea. De tal maneira que estáse practicando a austeridade, ou seja, a contención do gasto, non só nos países, no caso do Estado español, Portugal ou Grecia, que tiñan unhas contas públicas e tamén privadas desaxustadas, ou seja, que había un gran endebedamento público e privado, sino que tamén se está practicando en Alemania, por exemplo, e en Alemania non tiña ese problema. Entón, tamén hai unha austeridade dominante en Alemania, o cal orixina moi graves consecuencias nas posibilidades de crecemento dos demais. E isto é, digamos, o que, na miña opinión, está fallando na base. Esta orientación dominante, que, desde logo, está moi condicionada pola opción que tomou no seu momento o goberno presidido pola señora Merkel. Houbo e hai obsesión pola austeridade, di Suso Veiga. Por aquí, por este lado, Roberto e María, como ven? A ver, María. Ben, non me queda máis que corroborar ou afirmarme no que acaba de decir Suso, non? Está claro, acabamos de velo e estámoslo testando, que a austeridade sin política de estímulo non é máis que un acrecentamento da recesión, non? Os datos que estamos a barallar e as cifras macroeconómicas que temos en riba da mesa case a diario veñen a corroborar esta situación. Ao fío do que decía Suso, está claro que países como Alemania, pero máis que Alemania, por exemplo, Finlandia, aplicaron as mesmas políticas de contención e de austeridade que pretenderon impoñer ao resto dos países
e o único que se fixo foi agravar a recesión económica e non poñer en riba da mesa políticas de estímulo que fosen capaces de tirar daqueles países que tiñan pois unha situación máis complicada ou unha situación máis difícil, non? O que está claro é que é preciso adecuar facer un axuste das contas públicas, tamén das contas privadas, pero cun obxectivo temporal que sexa creíble, un obxectivo temporal que sexa manexable dende un punto de vista real e non afogar, digamos, as economías que xa estaban mal e ir tirando de esas economías a través de políticas de estímulos e de crecemento en países donde sí se poden levar a cabo, non? Austeridade, pero temporal. A ver, Roberto. Sí, vamos a ver, por non repetirme, pero sí recordar o que se acaba de citar nesta mesa, estamos utilizando dous términos que creo que son parecidos pero non son exactamente iguales: equilibrio e desaxuste, non? Entonces, a mí me parece que esta cultura, casi que religión, non? Que podíamos pensar que se está facendo da austeridade, unha consecuencia deses desaxustes que se citaban, pero que a veces, bueno, pues, si non se fan de maneira equilibrada, entonces, bueno, son o que provocan estes desequilibrios. O sea, estou facendo un xogo de palabras, pero me parece que, o sea, están estes dous términos tan cerca o un do outro que provocan, digamos, este laberinto, non? Que a veces, bueno, pues confúndenos a todos. A mí me gustaría, para introducir, bueno, pues, se acaso algunha novedade en canto a isto que estamos a falar, unha cuestión que se nos planteou no Consejo General de Economistas, en donde nos plantearon concretamente a un dos órganos especializados, que é o dos economistas asesores laborales, e nos preguntaban si era posible pensar en creación de empleo sin que eso fora aparellado de crecimiento económico, non? Entonces, bueno, se fixo unha encuesta en concreto entre xente especializada, é dicir, que eso tamén é importante que o valoremos, o sea, que non era xente ciudadanía, digamos, a pé de calle, sino que era xente con certa formación, e prácticamente un 82% dos encuestados consideraron que era imposible crear empleo sin un crecimiento do PIB que estuvera entre o 1 e o 2%, non? Bueno, eu creo que isto que define bastante a posición de estas cuestións que estábamos a falar, é dicir, que a austeridade eu a entendería en todo caso, bueno, como algo que dicía María fai un momento, que é unha eficiencia no control, na xestión do gasto, non? Pero sempre tratando de buscar o equilibrio entre os ingresos e os gastos, porque iso ven provocado precisamente porque un momento determinado o que está a pasar é que, bueno, pues a recaudación dos impostos ten unha caída brutal e entonces, bueno, pues si que buscamos lóxicamente o equilibrio, temos que actuar directamente sobre o gasto, non? Pero a receta, digamos, austeridade é moi mala, porque o que non nos vai a arreglar nunca é pues eses outros desequilibrios que se provocan na economía. Maite. Bueno, yo en parte puedo coincidir con algunos comentarios, pero gustaría matizar un pouco o tema, porque falamos de austeridade, realmente o que acontece é que debido á crise o que ocorre nos países, especialmente en España, é que hai unha caída moi forte dos ingresos dado a menor recaudación fiscal, a menor recaudación por seguridade social, etc. Entón, o que non pode acontecer é que os gastos continúen medrando ou non se vayan axustando dentro dunos límites ao que son os ingresos, porque a débeda, que a diferencia entre esos ingresos e gastos, hai que pagarla de alguna maneira, hai que buscar dineiro fora de España, ademais, para financiarla, e está habendo problemas para financiarla. Dependemos de terceiros para poder endebedarnos. Entón, outra cosa é
entonces eu penso que sí, que o primeiro impacto que tiña que facerse é un pouco contención de gasto, se incrementaron tamén os ingresos vía subida de impostos, o cal non nos gusta a ninguén, pero sí que é certo que se non é posible intentar reducir por las dúas vías posibles o tema do déficit, e logo, evidentemente, tamén hubo maior endeudamento, hubo as tres cousas a vez, reducción de gastos, se intentou incrementar os ingresos vía a subida de impostos e un maior endeudamento da economía. Dito isto, a partir de aí, unha vez que a economía parece que está un pouco xa regulada, equilibrada, podese facer un esforzo maior no tema de como podemos crecer, como podemos estimular máis a economía. En calquera caso, non sempre as medidas de estímulo da economía a lo longo da historia, en outras crises, en outros países, tiveron os efectos esperados. Quero dicir que na economía o problema que temos é que non hai unha receta máxica, que podemos estar actuando sobre un tipo de política sin saber se é a política correcta ou non, como pasou en Xapón, por exemplo, que foron 20 anos, creo que foron 10 planes de impacto, de estímulo económico moi forte. Falamos de meter diñeiro na economía por parte do sector público, que representou como 116% do PIB, un incremento da débeda de Xapón espectacular. Que pasa? Que o tema de Xapón era distinto, porque a débeda de Xapón se financia maioritariamente dentro de Xapón, non acuden a mercados internacionais. Entón, é un caso totalmente distinto, pero é un caso onde un estímulo moi forte na economía tampouco rendeu os resultados esperados. Por lo tanto, este é un debate moi forte que hai nos economistas, que é mellor incrementar máis o gasto público, meter máis dinheiro público na economía para contrarrestar o que está acontecendo con o sector privado, ou vamos a tratar de un pouco, primeiro, asentar o sector público. E, por certo, que tamén se están facendo cousas no sector privado, hai medidas de estímulo, non poden ser a mellor todas as necesarias, non chegan, pero sí se están facendo medidas cos emprendedores, con tema de internacionalización da empresa. Estes días, non? Coñecíamos non, estes días xa de antes, porque o ICES non deixou de traballar, o ICO non deixou de traballar, o Banco Europeo de Inversións non deixou de traballar. Que pasa? Que parece que son totalmente insuficientes. E a demanda, non conseguimos levantar esa demanda que a que fai realmente que a nosa economía poda producir e, por lo tanto, crecer. Bueno, pois hai puntos de vista diferentes e iso está ben. Non sei se María quería engadir algo. Sí, quería engadir, bueno, máis que nada puntualizar, non? Porque estamos a falar dunha caída do gasto público que é preciso unha contención do gasto público, pero unha caída do gasto público non pode basearse única e exclusivamente nunha reducción de soldos dos funcionarios. É dicir, temos que ir cara a unha racionalización da administración pública. Estaban en riba da mesa dende hai 2, 3 anos un plan de, por exemplo, reformulación da administración local, que a día de hoxe aínda non veu fruto algún e, bueno, non sei se pudestes ver por arriba un pouco cales son as vías que considera para a racionalización da administración local, que parece que non vai a ir moi polo fío desa racionalidade do gasto público que en principio parece que queremos acadar. E polo lado dos ingresos, é certo que houve unha subida de impostos, pero supoño que os que están decidindo esa subida de impostos teñen que coñecer. Hai unha curviña moi sinxela e moi famosa, que é a curva de Laffer, e ademais estes días parece que está comentándose un xeito singular, e é que non sempre que subimos os impostos vamos a ter unha maior recaudación impositiva, porque precisamente o que pode xerar esa subida de impostos é un desincentivo á actividade económica, non? Entón, coñécense moi ben cal é o punto de inflexión, sabemos perfectamente onde deben estar os tipos, onde deben estar os estímulos para que esa recaudación impositiva non caia do xeito que caeu, e parece mentira, non? Que xente con moita formación e moita preparación va ser precisamente a baixada dos gastos na contención ou na reducción dos soldos funcionarios case que exclusivamente, e unha subida dos ingresos con unha subida de tipos impositivos que se sabe a priori que non vai a dar o resultado esperado, non? Entón, bueno, pois é certo que sí temos que conter o gasto, que temos que conter o déficit, pero con políticas e con medidas axeitadas, e non sempre foron as correctas, non? Sí, todo o que querades con brevidade, para poder falar de máis cuestións. Claro, estamos aquí estamos falando de temas complexos e na economía, efectivamente,
todo está relacionado con todo, como outras partes da vida, e efectivamente, se tocas unha tecla, hai outras teclas que tamén se moven, entón hai que ver o efecto conxunto das teclas que tocaches. Sí. Pero precisamente aquí se están tocando unhas teclas e non outras. Isto é unha decisión non só do goberno español, sino sobre todo, insisto, da chamada Troika, Comisión Europea, Banco Central Europeo e FMI, e moi singularmente tamén do goberno alemán. Claro, tensenos dito, e é certo, que durante estes anos, durante moitos anos, no caso español houve un gran endeudamento público e, sobre todo, privado. Ben, pero isto díxenos a veces dende Alemania, como dicindo que vostedes son os derrochadores. Estuveron, famosa frase, vivindo por riba das súas posibilidades. Esa imaxe callou, sí, entre por certo, entre a sí, xente. na sociedade alemana moito, pero o que non se di é a segunda parte. Ese endeudamento certo foi con bancos alemáns, que lles interesaba, sabían que estaban prestando diñeiro a bancos españois e que ese diñeiro estaba alimentando, por exemplo, a burbulla inmobiliaria. Sabíano e consentírono. E, por certo, digamos, a economía alemana iballe ben porque aquí se consumían produtos, entre outros alemáns. Polo tanto, os beneficiarios dese hipotético e suposto, que eu parcialmente creo que houbo, despilfarro, digamos, español, ou tamén galego, bueno, foron algunhas empresas e a propia economía alemana. Polo tanto, agora, o que debería de falarse en Alemania, e non se está falando, nin se vai falar de cara á campaña electoral, é que eu non coñezo ningunha outra maneira de sair deste burato no que estamos que non seña que os acreedores, en este caso os bancos alemáns, teñan que renunciar a unha parte da súa débeda. E claro, dirá alguén, ui, estás tocando palabras maiores. Sí, pero eu non coñezo outra maneira. Si pretenden cobrar até o último euro da débeda, estamos perdidos imos estar condenados a traballar pouco, porque non podemos traballar máis, para devolver o que debemos, pero eso nos vai afogar. Xa nos está afogando agora. Por lo tanto, esa vía está condenada a provocar, digamos, maior recesión e as consecuencias sociais graves que eso ten. Roberto, Mario, o Meito, que queiras. Un apunte sobre isto que acaba de apuntar Suso, porque me parece moi importante, porque non podemos, que a veces resulta difícil de explicar o que son, bueno, pues, as contas a nivel dun Estado, pero non podemos olvidar, esquecernos de que é unha contabilidade como dunha empresa, exactamente igual. E entonces unha empresa, cando se endeuda para financiar unha inversión, os intereses que ten que pagar desa deuda tenos que sacar da conta de resultados. O sea, unha parte do beneficio teno que destinar, e desto Suso sabe moito, que leva moitos anos enseñando na facultad, unha parte do resultado, do beneficio que obtén a empresa é para facer frente a esa carga financiera, non? E no momento en que, bueno, pues, a conta de resultados non dá, é cando chega ese afogamento. Bueno, eso podemos trasladar exactamente igual ao Estado. Entón, non podemos olvidarnos de que se efectivamente temos que pagar eses intereses que supostamente se lle deben aos bancos alemanes, pois temos que ter un superávit nas contas do Estado. Se non temos un superávit, entonces nos estamos afogando exactamente igual que lle pode suceder á empresa, non? Maite. Sí, varias cousas. Porque unha das medidas que se implementa primeiro foi a rebaixa dos soldos dos funcionarios. Porque é unha medida de rápida execución e de rápido impacto momentáneo. As outras políticas, de feito, hai un plan para o tema de adelgazamento da administración dos organismos en España. Hai un plan. Sí, pero o tema son os plazos, é o tempo, é o momento. 2011, que pasa en 2011, cando entra o novo goberno? Que temos un tempo perdido atrás que é moi difícil recuperar. En Galicia, desde o ano 2009, está a adelgazar a administración. E, polo tanto, vese que hai outra holgura na hora de implementar as reformas. Unha holgura totalmente distinta que non tiña nese momento o goberno de España. Polo tanto, é unha medida que a mí non me gusta, evidentemente, porque además nos toca, pero sí que é certo que é unha medida que no curto plazo ten su impacto. Hai que pensar que, claro, que o decía Roberto, os intereses da débeda, vaise incrementando a débeda, e os intereses, polo tanto, e falamos dun momento onde os tipos de interese que se estaba a pagar por esa débeda eran elevadísimos. De feito, o incremento dos intereses a pagar, que é diñeiro que non se pode gastar
en España, en políticas sociais, ni en educación, ni se pode aplicar ao crecemento económico, ese dinero que se quita para pagar os intereses da débeda incrementáronse en 3 anos de máis de 16.000 millóns de euros a máis de 27.000. É que é moito dinero invertido, gastado en pagar intereses. Por lo tanto, eu non sei se foi a mellor medida, pero sí que era unha medida que a curto plazo podía resultar, de feito, reduxo o que é o déficit, e ademais un pouco tranquilizou fora a quen nos ten que prestar o diñeiro, que pode ser Alemania, evidentemente, que sí que estamos suxeitos ao que di Alemania, evidentemente. De todos modos, yo agora, o que vexo, deixando a Alemania ao marxen, tanto por la parte da Comisión Europea, por la parte incluso do propio Fondo Monetario Internacional, que se hai un cambio de actitude hacia as medidas a adoptar, que temos que seguir facendo para corregir a situación. Por iso que eso é importante ahora mesmo. Pero fíxate o que acaba de decir o Fondo Monetario Internacional, que é gravísimo, que dixo que se equivocara en Grecia. Isto é gravísimo. Sí, no, claro que é gravísimo. É como se o médico que te está tratando, despois de que te está dando unha receta que te coloca nunha situación enormemente dificultosa, que vas arrastrándote, vas arrastrando a tua existencia, pasados 3 anos di, oiga, é que me equivoquei, diagnostiquei mal o que tiña vostede e, polo tanto, apliquei unhas malas medicinas, teria que tomar estas outras. E dice, hombre, estamos vos. Pero se ven moitos pasos adiante e atrás, non? Moito titubeo, moito, non, a hora de actuar, pois, falamos do FMI, pero tamén ás veces de Bruxelas, parece que non hai... Sí, pero sabes que pasa? Hai titubeo a medias. Pero porque non houbo, por exemplo, ahora estaba falando Maite dun asunto, claro, tú dices, subiron moito a carga financiera derivada do endebedamento, sí, pero eso blindouse nada menos que a través dunha reforma constitucional, feita a prisa e correndo no verao do 2011, antes das últimas eleccións, por mutuo acordo entre Zapatero e Rajoy, por imposición de facto de Alemania, porque Alemania, a Unión Europea, a Comisión Europea, digo, oiga, ou vostedes poñen aí que o primeiro é pagar a débeda, ou senón, mandolle o 7º de cabalería, é dicir, os mercados, os chamados mercados, mandolle o 7º de cabalería, prepárese, porque lle van a subir a prima de risco a un punto que vostedes van vir aquí e van ter que pedir o rescate e van ter que vir de xeonllos. No, claro, entón, isto é como se xogan os cartos aquí, nunca mellor dito. Entón, claro, isto é, eu creo que habría outra forma, hai outra forma de actuar. Entón, esta é a que estamos pendentes, a ver que pasa en setembro, en outubro en Alemania. Eu son pesimista sobre o que vai a pasar aí, pero, dende logo, esa é unha das pezas básicas para que isto cambie. Por aquí, con brevidade. Sí, moi breve, para rematar algo que introducían antes María. Na nosa comunidade autónoma temos 315 concellos. 314 temos xa, sí, tras a fusión de... efectivamente. De OC Cesuras. Sí, teño que corregir os meus apuntes. Ben, bueno, pois deses solamente 22 contan con máis de 20.000 habitantes. Hai un estudio feito a nivel estatal que di que a escala máis eficiente do concello estaría en torno a 20.000 habitantes. O aforro que permitiría agrupar concellos en torno a 20.000 habitantes a nivel estatal sería de 16.000 millóns de euros ao ano. E para completar, digamos, un pouco estes datos, hai outros países do entorno da Unión Europea que fixeron, agrupacións de concellos a estas cifras de habitantes. Concretamente, no Reino Unido pasaron de 1.520 a 400 concellos. En Alemania, de 25.000 a 8.400. En Bélgica, sí, en Bélgica de 2.300 a 596. E, Grecia, que é moito máis reciente, de 5.300 a 1.000. E aquí, pasamos de 315 a 314. Pero tamén nos tocará, non? Digo eu que eso ten que chegar, é unha materia pendente, ou non? Sí, eu penso que sí. Eu coido que non. Eu penso que sí, que se está traballando nelo, pasa que é difícil. Con brevidade todos. María cree que non. Eu acabo de ver polo miúdo a reforma da administración local que se pretende, e para nada vai nesta vía, sino máis de lo mismo, non? Entón, volve a reforzarse o papel das deputacións provinciais, estáse falando
de retirar autonomía municipal ou autonomía local aos propios concellos en aras dun nivel superior de goberno. E coido que aí xa nos metemos en terreos moito máis complicados. Non, efectivamente, eu antes falaba da rebaixa dos soldos dos funcionarios, non porque non considerei que fose unha medida necesaria, que probablemente sí, non sei, dende logo rápida, pero que non pode ser a única. É dicir, non podemos quedarnos nesa especie de batalla ganada É que non se lle pode pedir aos funcionarios que traballen gratis. Bueno, mellor sí, pero ten en conta que canto menos cobren ou menos ou máis traballen gratis, menos consumen, e canto menos consumen, máis se resinte o comercio, canto máis se resinte o comercio. O que decía Suso, iso ben se notou, se notou aquí hai uns meses en Compostela, non? A supresión da paga extra, quer decir, que todo se comentaba, non? Na rúa dos propios comerciantes, non? Non sei se cortei alguén, pero temos que ir a publicidade, pero para rematar con este asunto. Sobre este tema dos concellos, eu creo que sería desexável que houbera ese proceso de, digamos, de agrupamento. Eso podese facer teóricamente de dúas maneiras. Unha, dende abaixo, ou por así decirlo, co acordo e co consenso dos protagonistas, isto sería o que eu desexaría, ou podese facer dende arriba, con unha especie de exercicio de despotismo máis ou menos ilustrado, decir, bueno, polo ben de todos vostedes eu vou facer algo que todos vostedes non aceptan, ou que a gran maioría non acepta. Entón, claro, eso é unha vía moi conflictiva, e moito máis donde hai a veces comunidades locais pois que son, pero non só os políticos locais, sino as propias comunidades. Pero sutilmente, pola vía dos estímulos, poderías alcanzar acordos de prestación de servicios municipais, digamos, como paso intermedio á fusión previa. Parece que hai un gran fracaso en todos estes anos porque non se conseguiu, a pesar de que se tiña verbalizado e falado teóricamente, pero non se deu, en ese caso tampouco, cas teclas. E agora sí veixo un problema, que hai unha resistencia en determinados cargos públicos locais vinculados a partidos políticos e as direccións deses partidos non se atreven, os mayoritarios, non se atreven a tocar eso porque aí están pondo en peligro mesmo a súa propia estabilidade como forzas políticas. Claro, e entón estamos en un círculo... A principal problemática que ten isto son as rendas de situación dos políticos que están ao frente destas entidades locais. Vamos, parece máis que evidente, máis da racionalidade económica. María teno clarísimo esta cuestión. A ver, Maite, que temos que a economía se mezcla coa política, pasa o que pasa. Está claro, unha cosa é facer recomendacións económicas, pero ao final é a cuestión política a que ten que decidir e dous, a que se atopa con máis problemas polo que decía Suso. De todas formas, o tema dos salarios funcionarios, eu penso que é un tema tamén de sacrificio un pouco repartido. Eu tampouco me vi moi agraviada, aunque sí tocada, polo tema da rebaixa. Pero eu vendo que se está facendo outras cousas, tampouco me preocupa. O que pasa é que son máis lentas, son asustes, e son cambios de estructura, todos os cambios de estructura son máis complicados e, por lo tanto, son máis lentos. Pero penso que se sigue a traballar en elo e que conseguiremos que haxa unha reducción real. En Galicia se ve cos temas dos organismos públicos de cantos pasamos a cantos estamos agora. Reduciuse, non sei o porcentaxe, pero máis do 50%, con unha reducción de gasto moi importante. E se fixeron outro tipo de axustes, que poden parecer menores, pero que sumados son importantes. No tema do control dentro da Xunta, control de gasto no Parlamento, control de gastos innecesarios, recorte de gastos protocolarios, de viaxes, etc. Eu vexo que hai máis tipo de, máis axuste que nos salarios. Que pasa? Que ao mellor non son tan visibles, non hai tanta publicidade deles, ou non lo comentamos tanto, porque o primeiro é moito máis chamativo. Temos que ir a publicidade, se vos parece facemos un pequeno descanso, collemos folgos e a volta seguimos falando de cuestións económicas, pero que son o noso... marcan o noso día a día, non? Eu quero falar tamén do Consello Europeo previsto para finais de mes, un pouco do que agardamos ou do que debería sair desa cita tan esperada e tamén, pois, algo falaba agora a Maite, pero tamén do marxe de manobra que ten aquí o Goberno galego, non? Para actuar nesta situación tan adversa. Así que facemos pequeno descanso, volvemos de contado.